Neste vídeo imos indicar a utilidade da estadística no mundo das finanzas. A principal utilidade da estadística neste mundo está relacionada co risco, ca análise do risco. Que é o risco? Intuitivamente, para calquera de nós, o risco é a posibilidade de que ocorra algo malo. No mundo das finanzas, un pouco máis específica, se a posibilidade de que nun investimento non se consiga a ganancia esperada, o sea, que se perda. Como percibimos? Pois, en principio, dunha forma subxectiva. Depende de moitos factores a opinión que podemos ter sobre un investimento, de que sea máis ou menos arriscado. En algunhas áreas de estudio das finanzas precisamente teñen estudiado estas características. Entonces, esa subxectividade é un problema. Necesitamos ter algún tipo de medida obxectiva ou máis obxectiva posible dos problemas que podemos ter nun investimento. Como medimos ese risco? Unha posibilidade é analizar o que xa ocorreu con investimentos similares. Tendo unha idea do que é o pasado, nos podremos supoñer que nos espera no futuro. O que é pasado é analizar datos que temos sobre os valores que nos interesan. Deso ocupa a estadística descriptiva, analiza a frecuencia coa que ocorren as cousas. A partir dela, o que se busca é construir un modelo. Hai o cálculo de probabilidades, a modelización, a análise de variables aleatorias. Un modelo que nos diga a probabilidade que podemos esperar de que ocorra isto ou que ocorra aquelo. Con estas condicións, ou con estes conceptos, nos podemos dar unha medida obxectiva, máis ou menos exacta, se manteñen as circunstancias que estamos estudiando. Entón, ímonos enfocar sobre todo no risco. En principio, o risco é a incerteza, o descoñecemento do que vai pasar. Iso está relacionado precisamente co obxectivo da estadística. A estadística intenta modelizar a aleatoriedade. Que é iso? A aleatoriedade consideramos que é factores que non podemos controlar e que alteran os resultados dos experimentos que estudiamos. Calquera fenómeno que estamos estudiando, se coñecemos todas as posibilidades, podemos esperar coñecer tamén o resultado que se vai producir. Sin embargo, na maior parte dos fenómenos, eso non ocorre. Considérase que iso é debido a que existen factores incontrolables e acostúmbranse a agrupar baixo o concepto de aleatoriedade. De aí que a estadística sea apropiada precisamente para estudiar fenómenos nos que hai incerteza, para estudiar o risco. Coa estadística, nós o que temos é probabilidades de que ocorra algo, e parámetros, medidas do que pode ocorrer. No mundo das finanzas, separan máis claramente a incerteza do risco. Consideran incerteza situacións nas que non é posible dar unhas medidas, especificar uns parámetros das probabilidades cas que vai ocorrer un suceso. Mentres que risco é cando esas probabilidades xa son coñecidas, xa temos un modelo. Incerteza e descoñecemento absoluto de como pode pasar ou como poden ocurrir as cousas, mentres que o risco é ter unha certeza, unha medida das posibilidades. E aquí está o papel da estadística, que ao dar esa medida está transformando o concepto de incerteza no concepto de risco. Exemplos nos que se poden manexar estes conceptos. Por exemplo, construir un escenario. Nos creamos unha empresa, queremos saber as nosas posibilidades, ver en que momento, a partir dos parámetros, decidir que as cousas están indo demasiado mal e debemos parar, ou saber en que medida o que estamos facendo está funcionando. Unha forma de facelo é analizar o sector, as empresas do sector, e construir un modelo que nos diga cando unha desas empresas vai mal. Xestionar o risco dunha carteira de investimento, medir a súa variabilidade. O risco só se entender como variabilidade, é unha forma de medilo, de reflexalo.
entón eso podenos dar un intervalo de valores razonables, cunha probabilidade moi alta de que nos ocurran. Con eso vamos establecer, nós temos unha perda máxima que podemos asumir, e podemos calcular ou ter unha probabilidade de que cheguemos a esa perda. Entonces eso se nos vai decidir se facemos ese investimento ou non. Outra posibilidade, elaborar perfis de clientes. Temos datos, un banco é moi habitual, temos datos dos nosos clientes, do que traballan con nós, entonces analizamos e clasificamos. Uns son apropiados para un cliente, uns produtos son apropiados para un tipo de clientes, outros para outros, e así maximizamos a capacidade de vender e reducimos o risco de que teñamos problemas con eles. Relacionados con estes exemplos van a estar os temas que imos tratar. Imos falar inicialmente de estadística básica. Vai ser un repaso do que se supón que tendes estudiado. Non vou entrar a repasar os conceptos un a un. Simplemente preparei uns apuntes que vos teña que ser como referencia. Isto será o que se supón que sabedes de estudiar nos vosos grados, e que é unha forma de homoxeneizar o voso coñecemento. Se non o tendes, é o que tendes que conseguir antes de empezar, ou polo menos que saber que é o que se vos pode pedir. Desa estadística básica vaise comentar algunhas cousas que son máis específicas do mundo das finanzas, algúns tipos de parámetros, algúns tipos de distribucións que non son moi habituales de ver no que sean grados ou no que sean as estadísticas básicas. Sen embargo, no mundo das finanzas si aparecen con máis ou menos frecuencia, aparte da interpretación que algúns parámetros teñen neste mundo. Dedicarase outra parte a análise de series de tempo. As series de tempo son fundamentales na estadística financiera, posto que os valores dun investimento soen evolucionar ao longo do tempo. Coñecer a estrutura desa evolución e coñecer a estrutura dunha serie de tempo, de aí que teñan tanto interés. Finalmente, tamén se tocarán algúns temas de estadística multivariante. Análise discriminante, que é un método de predicción. A partir dunhas variables nos podemos clasificar entre varios resultados posibles. En particular, predicción de insolvencia. Este cliente vai devolver un préstamo, non o vai devolver. Eso sería un posible exemplo de aplicación. E análise clúster. Análise clúster é agrupación de individuos por características cercanas. Iso permitiríanos facer un exemplo de elaboración de perfiles de clientes. Aínda que isto é estadística e econometría, non nos imos parar demasiado na súa componente matemática. Imos intentar que sea algo aplicado. E para que sea aplicado, os cálculos van ser con ordenador. Falarás un pouco dos conceptos matemáticos, do concepto que implica cada un deses cálculos e cada un dos resultados que podemos obter. Eso sí será importante, interpretar os resultados, saber o que nos produce cada método. Imos usar para facer os cálculos un programa que se chama R. É software libre, podedelo descargar desde esta web. Dareivos un vídeo que explica un pouco como baixalo. Ten a particularidade de que traballa en liña de comandos. Tendelle que dar unha orden, non traballa con menús, tendelle que dar unha orden para conseguir que faga os cálculos. Ten as súas ventaxas e o inconveniente de que non estades acostumbrados a este tipo de traballo. Unha ventaxa, un interés que ten, por eso se insiste nesta materia, en usar este tipo de programas, é que no mundo de hoxe é moi interesante programar. Supoño que todos tendes un certo nivel de Excel, por lo menos é algo que se espera, de traballo con folla de cálculo. Excel é un programa moi potente, pode facer moitas cousas, facilita moito o traballo, pero se sodes capaz de aprender algo que se chama Visual Basic, que é programación para Excel,
vos multiplicades a vosa capacidade de manexo de Excel. Todo o que sea programar vai aumentar as vosas capacidades unha barbaridade, por decirlo de unha forma algo burda. Digamos que vos farían máis competitivos. Usar R, aparte do tema de que é software libre, de que se adaptan moi ben as cosas de estadística que se queren explicar, ten a ventaxa de que vos permite entrar neste mundo, por lo menos observalo e botarlle un vistazo. É posible que algúns de vos posiblemente a maioría non o volva a ver ni nada parecido ou aprobar esta materia, pero tamén é posible que algúns de vos siga en contacto con el ou con outro tipo de linguaxes de programación. Entonces isto sería contarvos unha entrada a ese mundillo, non só facilitar os cálculos, senón entrar nun mundillo diferente, nunha forma distinta de traballar. Ben, os cálculos vai nos facer R, pero R non imos usar directamente, imos poñerlle unha interface, un programa que nos facilita o traballo con R. R por si solo é moi árido, moi incómodo de traballar. Entonces usamos RStudio. RStudio é unha interface que pode descargar de aquí. Ten unha versión de software libre que aquí imos usar. Entón, o software que desmanexería a combinación destes dos programas. Teñen que estar xuntos. RStudio por si solo non traballa, necesita R. R traballa por si solo, pero non é nada cómodo. De aí que usaremos conjuntamente estes dos programas. Ben, entón isto é a presentación dos primeiros conceptos desta materia, o equivalente ao tema 1. No seguinte continuaremos con xa co que sería o tema 2, darvos os conceptos básicos e como se adaptan ás finanzas. Ben, aquí deteme un pouco. Antes de entrar co tema 2, o que faremos é unha introducción ao traballo con R. Colocarei algúns vídeos, e ademais farei na clase online, explicar as nocións básicas. Non se trata de que teñades un gran manexo, pero si o suficiente para que copiando e pegando os códigos que vos vou dar seades capaces de obter resultados. Ides necesitar un pouco de paciencia, sobre todo ser moi organizados, saber que é o que se fai con cada un dos comandos que manexedes. Pero a experiencia de outros cursos é que ao final que conseguides sen demasiado esforzo. Eso sí, algo de paciencia ao principio. Ben, seguiremos.